Para Tania, a familia tamén é unha prioridade. Unha casa con tradición mariñeira e feminina con carácter. Con elas, aquí todo está en orde. Esta é miña nai, chámase Begoña e foi a primeira muller da flote en Arcade, a primeira armadora de Arcade. Eu empecé a ir ao mar co meu marido e no que as nazas solo che deixaban levar 80 por barco e ao jubilarse un señor de cesantes, pois compramos o barco. Eu levei non moi ben porque eu antes non había problema ningún. Os homes aceptaron ben o rollo de que eu fora unha como eles. Non tuve problema con ningún nunca. E se eu tiña tamén lle botaba a bronca, non penses ti que me iba a quedar corta. Eu organizábame cando empecé a ir ao mar, xa eran un pouquiño máis grandes que o neno dela, e miña sogra, pois, levantabas e mandabas po colegio. A situación familiar como que repítese, nós seguimos vivindo na mesma casa materna de toda a vida, e miña nai fai un pouco que facía a sogra con miña abuela, con ela. Eu, como estou separada, pois ela ou subía ela para arriba ou baixaba eu para baixo, co rapando o colo, volvía yo a meter na cama sin que despertara. E sempre me axudou moito niso. Entón, eu marcho a traballar, pois ela prepáramo o rapaz para levarmo a parada ou ao colexio ou o que sea. Eu chego xusto do mar, pois para ir a recollelo á parada e comer todos xuntos. Está boa a anguila, non? A verdade é que che saliu fantástica. Está moi boa. Hai que mollarlle un pouquiño de pan na salsiña. É o que máis rico está. Tania, como filla, é boa. Ten momentos, claro, como todos nós. Que cando se cabrea ten o seu xenio, non penses que é tranquiliña. Iso non cabe dúda, cada un ten o seu. Xenio teño os dous, non penses ti. Eu volvería a ser mariñeira sin problema ningún. A mí sempre me gustou moito. Cada día hai máis mulleres novas no mar. Eu recoñezo que moitas delas a veces penso que non se meten por non saber o que é realmente. Eu creo que no noso sector, hoxe en día, estamos bastante xa metidas sin ter ningún tipo de problemas, nin que se meten con nós, nin cousas desas. Eu creo que cada día iso está bastante máis relaxado todo. Ser mariñeira permítelle a Tania ter as tardes libres. Chegar o momento de dedicarlle o seu tempo a quen máis quere, o seu fillo. Bueno, má, vou buscar a Roque aí, pica que sale ahora ás 4 e vou tarde, vale? Vale, veña, pasadeo ben, chao. Vale, iremos a casa de Eva, chao. Chao. A liberdade que nos dá o noso traballo ás mulleres traballadoras con fillos e o poder disfrutar deles. Vámolo buscar a hípica para ir a disfrutar da tarde con seus amiguiños. Hola, Cari! Que tal, María? Que tal o último día de campamento? Ben. Ben, que fixestes? Montaches hoxe? Montamos, preparamos os cabalos e nos lo pasamos moi ben. María, pois hoxe vense con nós porque seus pais traballan e eu teño a gran sorte de podelos recoller aos dous e ir a dar un paseo ahora pola tarde con eles, verdad? A min a verdade é que non me disgustaría que fose mariñeiro como a min, porque a verdade é que temos unha boa vida, pero reconozco que gustaríame que fose o que el lle guste ser.